Sofía, cando queiras. Ben. Ben, bueno, a primeira pregunta que vou a facer vai ser que teño curiosidade por saber por que dous dos seus concelleiros viñeron votar o punto dos símbolos e xa non están no pleno. Porque senón viría quinta vez, xa era unha vergoña. Vale, era o que me temía. Sí, non, tiñan, que hoxe non estaban todos. Saben que teñen o COVID e... Non o sabía. Sí, non, digo yo, sí. Por eso se puxaron ali no fondo e... xa non contaxen, xa pasaron os días e todo, pero bueno, por si acaso, vale. Non, é que me chamou a atención, porque viñeron ao primeiro punto, marcharon e non volveron, por eso. Foi por eso, oíste. Ben. E telemáticamente? Non deixou? Non se pode. Verdad que telemáticamente había dudas. Para o voto. No teníamos la aplicación para el voto hecho, el sistema. Estuvo ayer la de gestión e non... Claro, é que é un problema o que falábamos ao principio do pleno. Temos que modernizar. Hai unha partida de 25.000 euros nunha modificación de crédito que era para eso. Entón, sería interesante, bueno, ter un bo procedimento de xestión informática, porque senón, claro, ocurren estas cousas. A ver. Bueno, entonces a primeira contesteixa. Sí. Bueno, e a segunda entendo que polo mesmo problema co tema informático, porque os decretos a este pleno non viñeron. Porque non nos cargaron. Claro, haberá algún problema, quero dicir, sería interesante solventalo. Para hacer el orden del día los pusimos para que esto y no nos cargaron, entonces tuvimos que retirar el orden del día. Claro, pero digo, sería importante solventalo para que... Oye, descargáramos a documentación con facilidade e con tempo, porque senón así despois é imposible. Eso hai que resolverlo xa. Por eso digo. É un problema. Ben, empezo. Hai moitas queixas na rúa Perfectino Vieites polo tema dos ruídos. Entón, a xente pide que entende que, bueno, pois os comercios a hostelería teñen que traballar, pero a xente tamén ten que descansar para ir a traballar o día seguinte. Entón, bueno, intentemos que se respeten os horarios e as normas de convivencia, porque, xa digo, hai que traballar, o sea, hai que gañar cartos, pero tanto pos que dormen como pos que se teñen que levantar. Ben, hai moitas queixas co tema da limpeza das fincas. Hai moitos propietarios que limparon a finca por dentro, pero que todo o que salía para fora está sin limpar. Entón, claro, eu non sei se lle corresponde ao Concello ou se lle corresponde o Concello exixirlle ao propietario que, oiga, que faga unha limpeza, porque se deixa a beira a rúa toda chea de maleza, pois está en malas condicións. Ben, vamos a ver, agora hai moitas queixas ca piscina municipal. Primeira queixa, teño a queixa dunha persoa que me pediu expresamente que o nombrara para decir que as queixas son formales, dixo que trasladara a queixa ao Concello, Juan José Álvarez. Vamos a ver, un grupo de 60 persoas que querían ir á piscina e necesitaban información. Non conseguiron obtela, nin a través do Servicio de Deportes do Concello do Carballiño, nin da persoa responsable, sin ir expresamente á taquilla da piscina municipal. Entón, home, penso que deberíamos algo tan sinxelo como trasladar información de prezos, de uso das instalacións e demais, tela a man, porque ainda que se subcontrate ou se externalice o servizo, deberíamos ter coñecemento do que ofrecemos. Sí, aí, bueno, aí temos algún problemilla ca empresa, bastante informal, e xa abrimos un expediente e vamos, estamos solventando o problema e se non rescindes o contrato. Pero xa vos lo digo que sí, que é unha realidade. Seguinte queixa, a depuradora
funciona a depuradora da piscina, das dúas, porque estánse depurando, non, o que a xente lle chama atención é que se poñan setas con pastillas de cloro na piscina como cada un na súa casa. Entón, claro, unha piscina municipal Non funciona, pero a empresa, por eso che digo que temos problemas. Claro, e despois queixas dos nenos que din si hai gremlins dentro da auga, porque teñen, decía unha nena, que parecía un pelucho que se me enroscou nos pés. Entón, claro, vamos a ver, sexamos serios. Penso que isto mellor ten algo que ver con abrila a todo correr. Non, é a empresa. É a empresa, bueno. Sí, xa recabamos informes en outros concellos e tamén. Pois vamos a pagar. De feito, xa abrimos un expediente e é fácil que mañá xa haxa outra. A ver como arreglamos, digo, mañá ou pasábamos. Porque, sigo, quero dicir, hai problemas cos cursos de natación. Sí. Despois unha pregunta. O tema dos bonos. O tema dos bonos estánse xestionando na taquilla. Todo agora xestionábanse dende o Concello con personal daqui. E entón facilítase a mesma documentación co sello do Concello e demais e pídese a mesma documentación á empresa en cuestión. Teño que mirar. Claro, é que non sei eu ben o ser unha empresa que é a que xestiona eso, como ten, que documentación pode pedir, que documentación ten que facilitar e demais. O persoal é moi amable, obviamente, que nos facilita todo, pero o persoal da taquilla, pero a empresa terá que ser a que poña as normas e o Concello supervisalo. Entón, bueno, polo que están dicindo é un fracaso a empresa, non? Sí. Ben, vale. Hai unha a veciñanza considera que debería no que é o entorno da Veracruz ter a disposición unha fonte acorde ao entorno, porque en toda esa zona pois non hai disponibilidade para beber ou para incluso para os páxaros e demais. Ben, outro rogo, é moi importante que sigamos demandando o reforzo do PAC do persoal do Carballiño. O outro día, antes de onte, o PAC do Carballiño quedou sin médicos durante máis dunha hora. Os médicos e os equipos que estaban no PAC tuveron que sair a dúas urxencias, unha nunha ambulancia e outra nun domicilio. Había unhas 20 persoas ali e quedou sin atención médica, co caceladora na porta e, bueno, eu non quero imaginarme que viñera unha persoa con infarto ou cunha alerxia dunha picadura dunha avispa, como comentaba un paciente que había ali que veu un familiar o día anterior e caeu na porta, claro, porque reanimaron o demais e non pasou nada, pero se chega a ser nese momento non había que non atendera. Entón, debemos de exixir a Xunta que reforce ese persoal, porque é un PAC que atende a moitísima poboación. Entón, bueno, debemos seguir exixindo ese reforzo de persoal. A Alameda os columpios da Alameda, por favor, cambien ese columpio, porque está ali todos os días Protección Civil, as cintas. Vamos cambiar os dous, a cama elástica e outro. Claro, é que están sempre rotos. Porque se sube moita xente, xa viches. Claro, bueno, mellor era bo poñer varios. Vamos poñer individuais. Claro, é que, a ver, é que está sempre... Non, está. Entón, xa se cambiaron os... Xa se cambiou o tobogán da Veracruz, que preguntar a algún de vos. Sí. Falando xa da Alameda, xa vou a incluir o valado de seguridade no escalón, que, non sei, o próximo pleno traerei unha moción para que acordemos, non sei, adquiramos un compromiso, porque, a ver, non esperemos a que caia un neno, porque é importante, non sei técnicamente como se pode facer, pero tampouco vexo tan difícil impedir que un rapaz caiga para a entrada do parking, ou a saída neste caso. A limpeza do camiño dos arrieiros, hai tramos polos que non se dá pasado, en concreto por Partovia e algún máis. Entón sería bo botarlle un ollo para telo nas mellores condicións posibles. E a marche dereita, a que vai hacia a Pontarriza, do Río Arenteiro, esa tamén. Xa as empresas de limpeza xa están contratadas e xa poden empezar a operar. Vale.
pois canto antes mellor. As queixas da recollida do lixo, agora vin que os contedores da Plaza da Mina se taparon e agora o lixo está fora. Entón, claro, non sei. Sabes? Non sei as medidas que se poden adoptar. As medidas é unha cámara e pillar. E, bueno, e unha limpeza toda a praza viña ben, porque, claro, se botan todo fora, se aquilo está sempre desbordado, claro, non... En fin. Cando se van a finalizar os pregos do contrato do Bo Día Familia? Xa están. Están? Sí. É urxente para ofrecer o servizo cando empece o cole. Xa están. Xa están. É un dos pregos que ten Diego xa na mesa para sacar. Vale. Bueno, agora, outra das queixas actuales. Con respecto á Feira Medieval da Liorta. Houbo moitas queixas porque se concentrou a feira en unha rúa e media e un cacho da outra, e entón, claro, os comerciantes, os hosteleiros e demais piden que, bueno, cando se faga algo, que se faga para todo o Carballiño. Outra das queixas é que, bueno, o evento é de tipo estándar, que se o podemos adaptar un pouco á historia do Carballiño sería mellor, si podemos contratar a empresas, xa non digo do Carballiño, pero galegas e que respeten o noso idioma tamén, porque o cartel estaba en galego, pero a programación da festa estaba toda en castelán, bueno, supoño que o nome das obras e demais, e houbo algo que chamaba moita a atención, que o grupo folk celta era de Sevilla. Entón, eu penso que aquí temos moitos grupos que poderían, bueno, vir a nosa festa. Non digo que non haxa que contratar a outros, por suposto, pero mellor, bueno, darlle ese toque sempre... Pero era folk galego, polo menos. Non sei, que non nos vin, era tal cual, entón, bueno, penso que deberíamos esforzarnos un pouquiño, non? Entón, non esforzarnos un pouquiño para defender o noso e non facerlle a competencia o comercio e a hostelería da vila, porque, bueno, creo que o formato é moi mellorable, hai moitas queixas, entón denlle unha volta para a próxima edición, que me imagino que xa estarán traballando en ela, que sexa outro xeito. Bueno, e agora os repetidos, as deficiencias da Galiña Azul están? A Xunta e vostede? Sí, todo. Estamos traballando no tema do parque infantil. Sí, estaban en eso, por eso, que dixo no pasado pleno que tiñan un convenio para... Bueno, ainda non está. Vale, algunha información máis sobre o novo centro de saúde? Nada. Están co anteproxecto, tan pronto manden, daríbolo. Vale, antes falábamos na moción do Partido Popular do local para as Difica, que podía ser adecuado ese, pero din que tamén estarían interesados nas casas de Renfe. Foron as ver e cabe a posibilidade de... Non cabe a posibilidade. É zona verde, ou cambiamos o plan, xa. Ou é zona verde, date conta, tuvemos que tirar a... Sí, hai dúas. Hai dúas, as dúas que están pegadas ali, son dúas, non... Sí. No, comentaban que lles parecían interesantes e que si se podían utilizar. Repuxeron os contedores de reciclaxe na Plaza do Balneario, que os veciños, bueno, hai moitas queixas na placiña do balneario que agora só teñen contedores verdes e querían, bueno, de plástico, de papel, de... Vale, hablamos. O horario do punto limpo, non sei se se modificou, se non, el é o mesmo. Bueno, pois, exixirlle que o modifiquen. O pintado da Ponte de Toscaña tamén, pedirlle a Deputación que axilice a obra. E non sei se hai algo novo de Cobertoira para poder poñer en funcionamento a instalación. E, por último, rogamos que se inicie o expediente para a retirada da medalla de ouro a Franco. E por hoxe nada máis. Moitas gracias. Gracias. Adolfo. Vamos alá. Non ximos acabar en tempo. Rogamos al señor, recordou agora,
Faltouche. Alcalde, primeira pregunta que quedou pendiente da comisión. Vai haber pleno ordinario de xullo? Vaise Sí, facer? estamos en que sí, non? Sí, non confirmara, quedábamos en confirmarlo. Sería o lógico, porque senón... Non sei, estou así de cabeza, pero 26, 27... Última semana de xullo. Sí, digo... Vale, perfecto. En canto saiban as datas, como sempre, comuníquenolas, pero vale. Sí, xa vos vou convocar para a Xunta de Portavoz para estes temas que temos pendientes, a campaña de empadronamento, bueno, contaros como vais. Vale, vamos alá logo. Pois entonces, baches do Freixo de Partovia? As baches do Freixo. Está o proxecto redactado, hoxe precisamente un día importante, porque ao aprobar os orzamentos, ahora quedan 15 días e xa podemos empezar a gastar e, evidentemente, faránse. Vai aí, vai o refoxo, bueno, vai casi toda a parroquia de Partovia o que falta. Vale, alcalde, problema do saneamento de Bagarelas. Os veciños están cansados. Fai máis dun ano xa do requerimento da valedora. Dixose que lles iba a resolver. Falouse dun expediente de expropiación. No Concello non hai nada. Sí. O expediente, nós pedimos o expediente, facilitóusenos e non hai nada. Vamos, Armando, fixo a Diputación. Vale, pois entonces hai no dentro do último pleno. Bueno, pois entonces volveremoslo a pedir. Xa dixen que xa había, vamos, pídelle a Rosa que... Sí, pedirémolo. Ahora xa vamos... E ahora cales son os pasos? Cales son os pasos? Paso é facelo. Non, xa está a Diputación, xa aceptou e é para os próximos presupostos. Son 1.500 euros. Iba a dicir eu, se eso ten que agardar por unhos orzamentos, Dios mío. Os pasos é facelo. Claro, os orzamentos, se me di que teñen que agardar os próximos orzamentos logo... Acordades, o tema era un metro de tubo. Sí, non, é pouca cousa. Non era expropiación, o pai xa dira, na época de Delmiro, que fora cando meteran eso, e quedara aquel trozo, que foi unha pena. Queda un anaco que implica que varias familias están sin acceso ao saneamento, encima recibindo multas por ter fosas sépticas. Entón, hai que resolverlo, claro, hai que resolverlo, por eso insistimos. Xa fixo a expropiación e xa... Vale. Bueno, pediremos logo o expediente para que nos lo faciliten e se é así, pois por fin está encaminhado, pois alegrámonos por esas familias. O poste da esquina de Curros Enríquez e Marcelino Parrado. Estamos esperando a contestación de Fenosa. Xa sabe cal era a problemática. Vale. Casa da Xuventude, como vai quedar, alcalde? Pois... que é un vello compromiso que, insisto, os rapaces que pediron xa teñen 10 anos cotizados. O compromiso de... Non, os rapaces cando sen xa serán outros. Por eso. Vamos a ver, iba a ir na estación de autobuses, non vai ali, irá ao centro de salud actual, ou ao mellor falamos o próximo día da Plaza de Abastos e pode ir ao mellor arriba. Non me parecería unha mala opción. Na Plaza de Abastos? Si vemos que sobra... Non, digo, nese modelo que falaba, desde abaixo Plaza e arriba Cultura, ou... Digo, bueno, un tema... Ben, o que hai que dar unha resposta. Lembrolles que había un compromiso adquirido aquí, de que se ia facer provisionalmente no segundo andar da Casa da Cultura. Xa, pero foi o compromiso que adquiriron vostedes. Foi unha proposta súa, non foi nosa. Foi unha proposta de ustedes, por eso. Bueno, engarzando unha cousa con outra, como está o tema do centro de saúde? Cales son os seguintes pasos? Non soupemos máis. Non nos gustaría enterarnos de todo como pasou ca Intermodal. A ver se podemos ter información... Non sabe nada? Nada. Digo, vamos, sei que están facendo anteproxecto, que cando o teñan feito o remitirán, pero é o que sei. Pois este encima non se entere pola prensa, Paco, é un tema, alcalde, é un tema importante, non se entere pola prensa. Os técnicos están traballando. Vale, bien, pois eso, este pendiente e este encima, porque xa digo, a ver se nos vai pasar como co outro. Eu estou traballando a parte que me toca a mí, que é cambiar de uso. Non, bueno, a parte que lle toca a vostede é toda, que é dicir, terá que velar porque se faga unhas instalacións como Deus manda, terá que velar porque se xa que non toca o veño. Bien, a primeira é máis urxente, pero, insisto, non hai nada. Se hai un anteproxecto, habrá que ver que ese anteproxecto se corresponda cas necesidades do povo, e iso é unha función súa na que nós, se nos informara, poderíamos axudar, pero claro, estamos no de sempre. Se se nos chama, se nos din xunta de voceiros, mira, isto que hai, que opinades? Bueno, pois opinamos. Se non interesa a nosa opinión, tampén non pasa nada, que estamos afeitos. Cámaras de seguridade do entorno da Alameda, parque infantil e demais. Están postas desde fai 3 anos largos, 4 casi. Non se van a activar? Estamos mirando, a ver. Falando ca xente. Leva tempo mirar.
Bueno, non hai moito interese en que... Está... bueno, pois logo, se non hai interese... Claro, é que é curioso, debemos falar sempre con xente diferente, porque a min hai xente que me di que ten pánico de que algún día atropelen ali a un neno. Non sei con quen fala vostede. Non, é outro tema. Non, as cámaras de seguridade son para limitar o acceso de vehículos á Alameda, nada máis que a carga e descarga, taxis e propietarios nunhas determinadas condicións. E ten un programa informático, esas cámaras instalado, que lee matrículas e permite o acceso só ás matrículas autorizadas. É tan sinxelo como eso. É tan útil, é tan práctico. Entonces, bueno, non hai interese, eso é outra cousa, se non o miraron. Como está o tema da devolución de tasas das escolas municipais que se acordou xa en novembro do ano pasado? Ben. Bueno, está todo listado dos que hai que devolver, vale, xa se... Está o informe? Sí. E de que data é ese informe? Este expediente 2142... Non, a data do informe, non da portada. O informe ao lado, no lateral, onde asinan vostedes, ten unha data. Na segunda folla non o ten. Non está asinado. Vale. Bien. Digo, che. Non, é igual, alcalde, ese informe desta semana levaban 5 plenos dicíndonos que xa estaba. É o terceiro, non, é o terceiro informe. Xa, non hubo ningún ata agora. Ese é o primeiro informe e levan 5 meses dicíndonos que xa estaba. Vale, pois se é o terceiro xa me ensinará os outros dous ca data e a asignatura do traballador que os fixo, alcalde. Como ningún papel que ensinou hoxe non diga cousas que despois, cando llos pedimos, non as dá demostrado, entonces... Pregunta. Sí, estou preguntando, alcalde, estáballe preguntando unha cousa con respecto a algo que preguntamos durante 6 meses, se nos minten, teremos dereito a dicir, oigan, non nos están contando a verdade. Bueno, pois se me di que hai 3 informes, xa non me ensinará os outros 2. En que estado se atopa a legalización dos verquidos da EDAR? Está en marcha. En marcha, vale. Está, digo, na hidrográfica e traballando. As fochancas da Rúa Testeiro? A Rúa Testeiro vai asfaltada de nova. Vai todo de novo. Vai levar saneamento, vai levar auga, porque está feito unha merda. Para cando? Ya non vale para nada. Ten data? Está previsto para unha data? Digo se ten prazos. Mais ou menos, ora, sacalo en 2-3 meses a licitación e executala, pero xa lle digo que hai que renovar todo porque os desagües son un desastre, a auga é un desastre, rompe cada pouco, hai ali fincas que retranquearon que hai que, bueno, estuvo o Sergio facendo un proxecto en detalle. Ben. Problemática do paso de peóns que pedimos pintouse xa ao final da Rúa Fernández Pousa, ao final non, no medio. Sí, no medio. En contra dos informes da policía. Bueno, pero algo hai que facer porque a xente non pode botarse da beira rúa a outra beira rúa en diagonal. Digo que a desaconsellan, vale. Sí, pero é que unha solución hai que darlle, senón os peóns ali están desprotegidos. Acabas a beira rúa, non hai máis pa onde ir e hai que cruzar ao outro lado e non hai por onde, o sea, se a policía ten un criterio mellor que saben máis que a min que o apliquen, pero algo hai que facer. Xa lle digo que sí. Algo hai que facer. Vale, a árbore famosa que estaba no Parque Municipal que xa nos dixera que se iba a quitar, xa se conta, pero non se quitou aínda. Non sei, quitouse ahorita. Aquela que estaba... Aquí din que tampouco está moi mal. Bueno, eu fui a ver, ten mala pinta, pero eu non son un experto. Eu prefiro tirala. Non son un experto, pero efectivamente os riscos... É un talude en calquer momento... Unha escorrentía ou tal, claro, é un árbore grande e nunha zona bastante transitada. Tema local de Asdifica, claro, dixeronlle que o do Corral que se acordara aquí, cando falaron con eles, dixeronlle que non era do Concello. E despois ensináronlle a do peón caminero, que xa a segunda vez que lle ensinan. Dos baixos ou 3. Un baixo na Rúa Castelao, nos dixeron. Un na Castelao, na Xuro Rodríguez Soto, que se peu. E quedaron eles en traer algunha proposta, non? Van traer eles propostas, vale, bien. Digo, de baixos que lle interesen máis, vamos. Vale. Bueno, a Rúa Ourense sigue aquí a pregunta, pero xa se trouxo a moción ao pleno anterior, como non lle iba a poñer data, non lla seguirá poñendo, ou xa ten algo máis claro? Cando me digan eles, non quero dicir para septiembre que despois sea noviembre. Vale. Bueno, esta pregunta tamén casi xa está respostada despois de moito tempo, creo que tamén son 2 anos. Por fin se vai facer a obra da Rúa Saleta, non? Xa o que falta. Mañá creo que se abren as plicas. Vale. O tema dos usos... preguntáballe da Rúa Ourense, alcalde, que esta chegoume agora. Hai moitas queixas polos cortes constantes de auga. Bueno, normal, porque vai todo novo. Esta é todo unha porquería. Pero seca se está cambiando aos poucos. Cando os usuarios se queixan, Viacua bota a pelota ao Concello, o Concello a Viacua. Vai saneamento, van pluviales, van lez, van beiras rúas... Por eso era urxente. Por eso era urxente, por eso era moi urxente. As queixas dos usuarios das pistas de pádel, que había aquelas problemáticas que fixeran un escrito e demais.
Sí. Están resoltas? Polo sol, ou por... No, había varias que non se podían duchar, que tiñan problemas a hora de pedir as pistas, sí, falaban dunha aplicación informática, como se fai en moitos sitios, que facilitara o traballo, había varias cousas que pedían que eran coherentes. Ao mellor non todas son factibles, pero había cousas que non se mellan complicadas, e xa fai meses que o solicitaron. Seguimos pedindo os informes da empresa de recaudación cas liquidacións do 19 do 20 e agora pediremos xa do 21, que entendemos que estará. Hai que darlle, pregúntenlle a... Pídollos a Monse directamente? Eu pídollos a tesoreira directamente. Vale, así xa non reincido no escrito. Vou por ali e que nos faciliten logo en tesourería. Vale, contrato da auga? Saliron as plicas e tan pronto... Que saliu o que, perdón? Para a adxudicación da redacción dos pregos. Vale. Estaba eu entendendo mal. Vale, ben. Está como estaba hai un mes, máis ou menos, non? Sí, que foi máis ou menos o que nos respostou. Ahora saliron, que é un aberto. O para a redacción dos pregos é aberto. Non sei, di vostede, eu non sei. Non era aberto, non é con invitación. Es menor e se va a publicar en la plataforma. Exactamente, é menor e publicase na plataforma. Entón vanse convidar a 3 empresas. No. Concorrencia libre. Por eso se publica aberto. Vale, é aberto no sentido aberto. Poden vir 40. Perfecto, bueno, vale, agardaremos logo a ver que pasa. Porque eso das invitacións a 3 empresas, unha pregunta, cando se fai unha adxudicación de alguna concesión ou unha contratación dun servizo, o procedimento normal é que haxa un decreto de incoación, un decreto de convitación de convite a 3 empresas, se é o caso, e un decreto de adxudicación. Faise en todos os casos? Faise en todos os casos? Hai adxudicacións ou contratacións no Concello do Carballiño que non están recollidas nos decretos? Home, a pregunta é moi clara, ben. Preguntarei por un caso concreto, pero non vou preguntar agora, por si acaso, porque tampouco quero perxudicar a terceiros, porque igual está ben feito. Ben, parcelación Maneiro, aquela rúa que lle comentei varias veces que se abría, ahora hai unha escombreira ali tremenda, foi vela? Si, é que lle digo que vamos usar ali na pista de Vilar. Pero teñeno que resolver, porque senón... O propietario non protesta. Bueno, a min poñémoslle nome aos 3 que hai, 2 dos 3 que viven naquela rúa protestaronme. E poñémoslle nome, se quere que vostede sabe como min quen son. Non, eu digo, o que nos deixou votar non protestou. No, claro, pero son os que viven ali enfrente. O que deixou votar ao Concello interesado en que se lle encha aquelo, e que lle quedou a pista polo medio, claro que está contento, pero hai ali 3 familias que viven ali mismo, e tiñan un sitiño máis ou menos tal, e agora teñen unha escombreira. O poste de Aguisar, en Fenosa, en Aguisar, mandouselle todo. Bien. Bueno, estou lendo as que lle pasei. A pista do San Benito, que nos dixera que estaba previsto, ten data para asfaltala, a de Mouriza San Benito do Marañao. Non dixen que estaba previsto bachear. Bachear, vale. Que era aquí, estaba antes o que é o barrio de Mourizo da Fonte. A pintada da Veracruz, que ainda quedaban rescoldos? Está pedido a patrimonio. É de decembro. É de decembro. Xa, pero o patrimonio, está eso e está, que máis pedimos? O cruceiro de Flores, ou? Sí, pero a Veracruz é do Obispado. Non, xa, bueno, pero independientemente. Sí. Blanco e en botella. O tema dos recibos do lixo de Arcos, a pregunta é sinxela e concreta. Por que non se fixe un expediente de prescripción completo? É dicir, de todos. Porque se foi facendo un a un. O Concello pasoulle ao cobro uns recibos dun ano, creo lembrar o 2016, que non lle debía reclamar porque xa estaban prescritos. Os veciños foron vindo por aquí un a un e a cada un se lle foi facendo o seu expedientiño, aí vai amigo e xa cho arreglo. Por que non se fixo de oficio un expediente para todos? Pregunto ya a empresa. Claro, pero... Pois presentarei unha pregunta por escrito para saber por que non se fixo dirixida aos técnicos, porque elevar traballo sin sentido, únicamente que se queira que a xente pase por algún sitio concreto. Iba a preguntar, que, bueno, vou unir as felicitacións do portavoz do PP, porque levábamos anos preguntando pola declaración de interés turístico internacional do Burbo, polo tanto, noraboa, alegrámonos, e por fin levou tempo, pero conseguiuse. Agardemos que sirva para darlle un empurrón máis á nosa festa. Tema plan de incendios. Rematouse? Sí, está en Mauro de Seaga. Pero tiñamos a discusión, que non sei se quedou resolta, de que tiña que pasar por pleno. Pero, bueno, cando mande Seaga o definitivo. Ainda non hai o definitivo. Está nas súas mãos. É que eso xa non dixo fai 4 anos. Sí, pero que 4 araos levamos preguntando. Acabanos de pedir fai pouco, pois, que delimitemos os núcleos rurais. Está na comisión do Xunto.
Sí, está, é o que lle digo. Pero está na Xunta. Claro. Non dubido, Rosa, pero que levamos 4 anos preguntando por el. Esa é a discusión que tiñamos. Eu tiña entendido que sí, e hai concellos que pasaron por pleno, pero eso xa, bien. Tema da invasión dun solar na zona do Instituto, coñece vostede ben aquela zona e demais. Non quero entrar en cuestións legais porque non son experto, e temos aquí xente que sabe máis, pero o Concello hai unha figura que se chama evicción, que creo que sirve por se un é, de alguma maneira, o vendedor dunha propiedade que despois pode entrar en certo litixio e tal. Como hai unha das parcelas que xa era antes do Concello, o Concello non foi citado para iso. Do xulgado non se lle reclamou ao Concello... Está Sergio redactando o informe. Sí, do informe sei que falei con Eugenia. Ainda lle entrou información luz nova. Non, estuve falando ca secretaria, pero a secretaria dicíame, aquí non nos consta nada do xulgado. Supostamente, eu consultando con xente, dignos que tiña esa figura de evicción, onde o Concello teria que dicir, no, mira, eu xa o comprei así, o problema virá de atrás. A mí non me consta, Vale. E a Eugenia tampouco, non digo que non o haxe, vale? Digo que non me consta. Alcalde, eu paso as preguntas con tempo para que es, mire, este tema, precisamente polas connotacións que vostede sabe que ten, séxame entendo. Non, son ben claro, digo que non. Claro, pero non me leva 3 plenos que eu fago lle preguntas moi xenéricas sin entrar en detalle. Sabe vostede ben por qué? Non quero entrar en detalles porque sabe que non me gusta se poden evitar certas cousas. Pero claro, se vostede me va dando larga, non sei, míreo, pero dígalle a secretaria que busque toda a información que haxe ao respecto e dígame con rotundidade. Non, aquí non chegou nada. Xa lle está dicindo, non, aquí non chegou nada. Alcalde, vostede, eu creo que non. Home, é un tema serio. Non, home. Estamos falando de que hai xente que denuncia que se invadiu un solar, xa non dos particulares, vale. do Concello. Claro. Bueno, cando bachén tamén o burato que hai na entrada posterior do asilo, lembrámoslle a situación do túnel da Fuchela, e agora, bueno, as que lle figuran como novas, e teño 5 ou 6 máis xurdidas dende o día que lle entreguei as preguntas. Mire, porque como lle dicía, a xente tamén fala ca oposición. Por certo, dignos que non hai previsto ningún albia polo Carballiño. Cando falamos do tema do transporte, falou vostede de albias, e dinos xente vinculada, relacionada, que ten información de primeira man, que nos olvidemos que non hai previsto ningún albia. Entón, se vostede ten algunha información, facilítola para que nos quedemos tranquilos. Pero aquí din que o que dixo vostede non se axusta a realidade. Aquilino Sánchez, que plan hai para Aquilino Sánchez? Que volve a fundir? Volve a estar outra vez chea de buratos? Pois, a ver... Sí, non perdamos a liña do pleno, sobre todo non perdamos a liña do pleno. A rúa norte, os coches ocupan a beira rúa. Temos queixas. Na Alameda, claro, a plaza. Na Alameda puxéronse, a praza, na Alameda puxéronse unhas pedras, non se sabe moi ben co que criterio, porque en sitios quedaron aparcamentos, dependendo de, para que non, e, sin embargo, ali non se toman medidas. Volvemos ao mismo, é unha zona de moito tránsito infantil. Estamos agardando a que pase algo e despois... Hai queixas. Claro, non, hai perigo. Máis importante ainda que as queixas é que hai perigo. Tema limpeza de maleza. Por que ainda acabo de dicir a resposta de Sofía? Por que se empezou tan tarde os procedementos? Ainda van a empezar agora a 7 de xullo as empresas a traballar? Vale. Margarita Taboada está perdida de baches, sabe? Había un proxecto, faláranos de empedrar ou de non sei que, pero claro, se vai tardar moito, polo menos peguelle un bacheado, porque aquelo... hai que cambiar todo tamén. Bueno, pero digo, se vai tardar, peguelle un arregliño para ir saindo. Pode tardar un par de meses, ou 3 meses, pero xa lle digo que hai que cambiar todo. Bien, non, de que perde o saneamento por todos os sitios. Que un arranxo hai que facelo, está claro. A fábrica de papel ten data de apertura? No 2023. No 23. Temos queixas, está todo vinculado co contrato da auga, ca limpeza da maleza, do entorno do Muiño do Carrás, que hai un verquido ali, hai un tubo que desemboca ali directamente, e aquelo estaba cheo de maleza. Presten algo de atención porque non deixa de ser un río que pasa polo Carballiño. Mire, se lle levo prestado que xa levo conectado 7 ou 8 desagües a rede de saneamento. Bueno, pois hai un que verque directamente onde está o Muiño, ali mesmo, onde está a ponte, ves? Xa me chamo o Cortizo. Entonces se sabe del, xa está informado. Xa me dirixen a hidrográfica para que unha vez máis completo a conexión. Miren, quedaron tamén en que nos iban pasar a sentenza do traballador do conservatorio que obligou a readmitir, que tuvo que pagar o Concello de indemnización, e pola cal agora temos 2 profesores de percusión en vez de un, estamos pagando o dobre do que se debería pagar máis indemnización. Non nos la pasaron.
Non, non la pasaron. Claro, pero é que se que temos as comisións, pedimos información... No, aí, vamos a ver, aí paso... Xa, títela, claro, títela. Sí, home, pero vamos a ver. No, xa. Pero, Ricardo, eu non sei onde publica o TSJ. Non teria que ir ao TSJ, eu son concelleiro do Concello de Carballiño, non membro do TSJ. Vamos a ver, Claro, pero bueno, ti tes acceso a ela, eu que sei. Eu non me movo aí a moveraste ti pola túa profesión. Tamén, eu sei, cando queres que falemos de clínicas dentais, pois igual sei explicarche cousas, claro. Oila, Adolfo. Pero nós non a temos. Por favor. Pedímola. Adolfo. Sí. Oxe xa coloca... Vale, eu que si vos podo dicir é pasar por WhatsApp o informe que me mandou a miña abogada que levaba isto, donde conta a historia un pouco. É o que vos contei. Vale, pero iso é o que queremos. Chegou un momento que había dúas opcións. Ou contratar... Bueno, había unha opción, contratar o que lle tocaba pola bolsa. O cual outro denunciou e... Pero, alcalde, falámoslo na comisión. Se é como vostedes nos están contando, e incluso polo que comentou por aí Ricardo, igual teñen razón e o Concello fixo todo ben. Pero se nos dan os papéis, hoxe xa non tiñamos nin que preguntar. Pero colgalo ahora. O problema é non darnos os papéis. Vale. Rápido, pídennos un paso de peón na Rúa País Valenciano, que esta xa lle comentara na anterior. Indo do parque, enfrente do Pote, País Valenciano é a que sube ata a Rúa Galicia. E non hai paso de peóns por ese lado da beira rúa, indo pola beira rúa dos Xulgados, para que nos entendamos, cara lá, enfrente do Pote, non hai paso de peóns. Vale, tema limpeza viaria. Preguntei antes, por que se opta por esta opción? É dicir, por que este prezo? 16.000 euros teña por aquí o decreto, 16.100 e pico euros por un mes para que contrate 4 barredores. Sale o barredor a 4.000 euros. Vamos a ver, o mes é para... sacar o concurso xa e que non nos daba tempo e era un contrato menor e non se despediu a nadie que acabouselle o contrato e sabe que era por bolsas e que non podían nin siquiera os 9 que estaban volver a entrar. Alcalde, pero había outros da lista e había algúns dos que estaban traballando que sí podían entrar porque xa descansaran os 6 meses que lle correspondía. Pero en calquer caso, non son despedimentos, traballaban, home, evidentemente, ninguén lle asinou, estás despedido de hoxe para mañá, pero eles traballaban no Concello de Carballiño e do día para a noite, díxose, no, a partir de ahora aquí ven unha empresa. Vale, e a pregunta que non me está respondendo, por que 16.000 euros por 4 traballadores? Quen fixa o prezo? Eso é o precio que... 4.000 euros por traballador, e vostede vai seguir defendendo que as privatizacións son boas? Hai máquinas, hai barredoras... Hai máquinas, barredoras. Non, alcalde, hai unha aspiradora e un camioncete. Bueno, vamos a ver, contesto as preguntas, non se conteste usted a sí mismo. Se me minte, se me di que hai unha barredora, alcalde, estamos sempre no mismo. Donde está a barredora? Donde estuvo? Porque eu estuve estes días dando voltas. Digo o nome dos traballadores que están, digo a maquinaria que hai, digo o horario que fan, porque estou por aquí e miro, inda que algún me diga que ande máis pola calle, ando bastante. Entonces non diga que hai barredoras e non hai. Como non lle vou dicir se me minte a cara? E leva todo pleno facendo. Fixo 10 veces, teño as anotadas, voulle facer un repaso das veces que mentiu, e das veces que dixo que tiña un papel que non ensinou, e das veces que dixo cousas que non son certas. Entón non me reprenda ainda por riba, que yo diga. Por certo, pediremos un informe para saber os traballadores teñen peores condicións que antes, costándolle moito máis ao Concello, e veremos legalmente se existe ou non o racionamento dun contrato, non o sabemos. Vais a facer o mesmo que a limpeza de edificios, non? O mesmo, privatizar tamén, vai se dar a unha empresa. Igual que se lle dá unha empresa aos coches de policía sin pedir a subvención da Xunta, estou no certo, non se pediu a subvención da Xunta. Vale, da piscina xa comentou Sofía, caeu unha ducha, queixa sobre o céspede que non se rega, os cursos de natación o primeiro día un caos, os pais tiveron que volverse para casa cos nenos, só había previstas 7 prazas en iniciación e 7 en perfeccionamento, problemas cos bonos, problemas de información, cando os veciños reclaman ali, dinlle que é culpa do Concello, e cando reclaman no Concello, dinlle que é culpa da empresa. E agora escoitaba a vostede que lle abriron un expediente á empresa, pareceme ben, se é verdade o que din, pero que lle van rescindir o contrato, se lle rescinden o contrato, como queda a piscina? Hai que pechala. Non sei, xa está pensado, sí. Teñen alternativas? Bien, bueno. É unha pregunta, di, ahora recabamos informes de outros concellos, por que non se fixo antes de adxudicarlle? Porque hai un período no que a empresa ten que acreditar. Claro, xa, pero se os informes son negativos, o Concello ten, igual que agora, yo van rescindir sendo a única. Non, hai que acabar. Veña, moi rápido, postos da feira medieval, a xente queixouse dos prezos do bar, non sei se o Concello mira eso, non o mira, ou é libre mercado puro e duro. Gustaríanos que nos explicara, como non ya preguntei antes, igual non, en que situación va a quedar o grupo de emerxencias e os voluntarios, como se van a repartir, como se van a organizar, tema equipamento, tema instalacións e demais. Pídennos que se limpe a fonte de flores, igual que hubo que pedilo por outras,
sei que hai un coche abandonado que leva tempo, xa está a denuncia posta na policía no centro de saúde, prácticamente diante do centro de saúde, e nada, xa preguntei polos cortes de auga da Rúa Ourense. Nada máis, moitas gracias. Sí, bueno, xa contestou en parte a moitas delas o tema do profesor do conservatorio. A pregunta que fixemos no anterior pleno era quen fora o responsable desa situación, tanto da contratación como do despido, se había máis traballadores na mesma situación e se había máis demandas presentadas. O tema, bueno, o que lle dixen, había a bolsa, que como traballamos, cando cumplen un plazo de 24 meses teñen que non poden repetir, collouse o seguinte e denunciou o que se votou. Levou o xuicio un abogado daqui de Carballiño, bueno, a sentencia xa viu e perdimos. Básicamente. Sí, pero o que preguntaba se hai máis traballadores na mesma situación. O sea, o que nos ven a decir a sentencia é que quedan como fixos discontinuos. Polo tanto, que terían que renovar o ano seguinte. Se van ao seguinte da bolsa, poden ter un problema igual que tuveron nesto. Vamos a ver, aí hai, entendo eu, por lo que me dixo, non sei se ti que sabes máis desto. Non, desto non sei moito. Por lo que me dixo o abogado, o que fixo antes de que acabara o plazo foi denunciar. Entonces despois plantexou o tema como acoso laboral, que foi onde nos cargaron, basicamente. Sí, vulneración de dereitos fundamentales, o prexuízo de indemnidade, que é o que dicemos outro día, que o despiden porque presentou demanda. Exactamente, sí, pero a situación de fondo é que o declara como indefinido nun fixo, me parece. Sí, 8 meses. Sí. Sí, 8 meses. Non hai cal é a denominación concreta. E considera que estando na bolsa había que volver a contratalo ao ano seguinte. Sí, claro, pasar o plazo. Claro, esa é a situación que me preocupa. Non que o despediran, senón que haxa que contratar ao mismo da bolsa, co cual quedaría como fixo non indefinido. Por eso, non sei se analizaron eso e se hai máis traballadores na mesma situación, porque pode ser un problema grave. De todo modo, teño un informe para... Non, digo, porque acaba de falar os traballadores da limpieza. Os traballadores da limpieza sería o mesmo caso. Están nunha bolsa, terminan o contrato e contratas outros para que non queden fixos. É así, non? Serían indefinidos. Ou empresa. Claro. Se a sentencia o que considera é que hai que volver a contratar ao mesmo, temos un problema moi grave. Bien. Tamén lle preguntamos no anterior pleno se se reuniu coas traballadoras do asilo. Sí. E cal foi as conclusións? Quedaron entreme unha documentación e unhas cousas o martes, estuve esperando por elas e non apareceron. Bueno. Tema de parques infantiles. Cambiouse a cama elástica? Non, cambia as horas. Vais a cambiar ahora? Sí. No pleno anterior pasamos unha serie de... E a cesta, que tamén nos damos problemas de... Vale. Sí, están tamén os arreglos da Veracruz e pasámoslle unha lista de desperfectos con as fotos, non sei se se arranxaron ou non. Sí, algúns sí, outros non. O tobogán xa se arreglou, puxose novo, os suelos repasaron un pouco, bueno, algúns sí, outros non. Vale, con respecto á Rúa Saleta, díxonos no anterior pleno que estaba mirando no padrón os nombres de vecinos para reunirse con Iles, por o tema da Rúa Saleta. Xa está, sí. Xa está feito, xa está feita a reunión, xa foron con Iles. Xa está a licitación, a reunión xa foi antes para que iran todos. Vale. A situación da calle Aquilino Sánchez. Bueno, xa... Veus abaixo, fundiuse 3 ou 4 veces, dixemos a última vez que non era cuestión de... Falaba dun topo, verdad? Me parece un... Bueno, hai que sacar un agua que está arriba na curva, non sei se vos dades conta que hai unha mina, que lle inunda ali todo o carreiro, home, os de Viacua din que esa agua ten que traballar, debe salir por algún sitio. Entonces, bueno, quizás ya non era malo, Bueno, pero digo, ese fundimento que ten agora, como se vai abordar? Eso non se aprobara xa nunha moción, Paco. O que? Facer ese topo e sacar esa auga, eso aprobarase xa aquí nunha moción. Xa, estaba comprometido, quero dicir. Bueno, o sea, da última vez non se fixera... Pero non teño claro que acaba arreglando o problema. Non, eu teño claro que non, xa lle dixen daquela. Está Celso aí que lle pode explicar que asistiu incluso a como se facían as obras, e quizá poida... No, pero a auga sacamos ya. Eso, intervención non levantes todo o que rellenaron, eso compacte como é debido desde baixo non se arregla. Está claro. Non cheo o muro, ni o topo, ni nada. É o compensación. Que non foi compactado desde o principio, e iso levalle tempo. Leva moitos anos compatarse. Reposa. Solo el por sí. Entón, eso está claro. Pode ser. Sí, digo que sí.
Non, se me diste, non te discuto. Sabes máis que a min deso. Eu de feito vino cando construíron aquilo, cando fixeron aquilo. Eso vai repisar sempre. Xa. Isto xa falamos no pleno, ainda non temos resposta da DIF con relación ao uso do edificio da estación de Renfe, verdad? Non temos resposta ninguna. Preguntamos tamén sempre por un reglamento de uso de espacios culturales e deportivos, e sempre se nos din que están en eles, seguimos nelo. Non sei. Sí, digo, Non sei. podemos coller esta costumbre. Eu pregunto, isto contestamos sempre o mismo. Non sei, non sei como está, Pero teño que preguntar, non sei como está. Bien. Sí, pasamos un listado de deficiencias nas pistas de tenis. Nunha obra da pista de tenis que se había, ou se nos había dito que se había aberto expediente a empresa porque non estaba ben rematado. Despois díxosenos que o profesor de tenis decía que as obras estaban ben feitas. Despois a nós dinos que o profesor de tenis non di eso. Sí, non. Digoche como me di. As deficiencias síguenos pasando fotos, me parece que pasamos fotos, e as deficiencias vense a simple vista. Vale. Eu non sei cantas veces xa trouxemos eso aquí ao pleno, pero bueno, haberá que tomar unha decisión algún día para que isto non se convirta no tema do Calle Aquilino Sánchez, que se funde 20 veces. Pregúntanos tamén polo tema da barredora grande do servicio de limpeza que non se ve pola calle. Está en funcionamento, non está? Está medio xa moi velliña e casca cada pouco. Está moi velliña, sale pouco. No, cada vez que sale. Ricardo, cada vez que sale do taller volve. Que dir? Camiño de Ourense, que vin eu nunha A grupa nós? marchar para Ourense xa fai... Sí, arreglar. Foi arreglar. Xa está de volta. Xa está, sí. No, foi arreglar, xa está de volta, pero xa se volveu. Non, xa sabes como estaba. Pero non sabe nin días. Sí, un par de días. Os 2 días que durou. Cando salga xa vos chama para que vaya... Para que vexades. Que na conducía? Ricardo. Mira, cando viñeron probar, estuve xente probando, non sei, ainda andaron con ela, e viñeron a... Estuveron aprobando, vale, pero non saliu, vale. Aclarado, todo aclarado. Bueno, preguntamos tamén polo semáforo, polo único semáforo, os dous, do Cairo Carballiño. Bueno, falamos do semáforo entre Curros Enríquez e a calle principal. Xa nos dixestes varias veces que estaba encargado, que estaba presupuestado, que non sei que, pero nós seguimos vendo a mesma situación. Sabedes cando se lle vai poñer fin a esa situación? Pois o pliego xa está xa o ten Diego ali, ou xe aprobando os orzamentos xa podemos, porque a partir de aí van os orzamentos. Ben, vamos a ver. Xa preguntou, me parece que Adolfo, polo tema dos usuarios da pista de pádel. A nos dinos que non teñen dereito a usar os vestuarios, ou que lle din eso no pabellón. Estános dicindo que todavía non poden utilizar o... Ben, pois... Vale, sí, ou fala con eles directamente cos de pádel para que teñan a certeza de que eso é así. Ben, íbamos preguntar polo tema das piscinas socorristas, o tema da empresa concesionaria, di que está aberto o expediente. Desde cando está aberto? Hoxe, onte? Onte abriuse. Existen informes anteriores relatando as deficiencias ou solamente unha inspección, ou xa se fixeran actas? Sacastes? Sí, falábanos que estaba funcionando a depuradora sin cloro, que a auga estaba turbia, que o pH da piscina, que os cursos de natación, que non cumplen tampouco a ratio, me parece, non? Non sei se sabedes cal é a ratio, me parece que son 3 mínimo, e que non poden estar dando os cursos de natación ao mesmo tempo, teñen que estar dedicados exclusivamente a eso. Me parece que son 2 diarios os que hai, en turnos de 8 horas e media. Vale. Bueno, canto antes, porque a situación xa está pasando a ser de sanitaria de risco, non? Vale. O tema das franjas de protección de incendios, Rosa. O tema das franjas de protección. Dentro do casco urbano, como se está levando? Quero dicir, hai solares no casco urbano que tamén tiñan que estar limpos. Falo do casco urbano do Carballiño. En xeral, hai que esperar.
Bueno, que decir, o facemos lo desde medio ambiente, ven por denuncia do... Non sei se lo tengo aquí. Ben, sí. E vaise facendo e mandase de cartas, pero non se pode notificar, porque de todas formas eles teñen os que enviar un programa, dar acceso a él, de todas formas ibas a reunir o Consello da Xunta para aprobar. Convocas unha roda de prensa A ver. a mañana que son fe que estaba todo básicamente dentro de todo, o problema era o que dixo o alcalde coas edificacións ailladas, aquelas que... Sí, por eso te preguntaba no casco urbano. No casco urbano que parece máis sencillo e incluso o coñecemento dos propietarios que debe ser máis sencillo, pero bueno, tamén pode haber algún problema, sí. Aí falan de con catastro, la Xunta e Vale. cartografía. Bueno, con respecto aos ruegos, vai vir ora o entroido de verán, me parece que xa este fin de semana, chegan os queixas de que hai moi pouca publicidade dese evento, que lle procuredes, que tamén que sirva esta pregunta tamén para darlle un pouco máis de publicidade, de publicitar canto máis se pode, non? Vale, bueno, pues canto antes. Vale, con respecto ás festas, esta última festa medieval, pídenos os veciños, como a sempre, que se repartan máis, que se repartan máis polo pueblo, non? Que sempre parece que todo se fai no centro e buscar a maneira de que chegue a máis sitios, non? Xa, pero bueno, hai que andar encima disso. Tamén nos digo os veciños da Rúa de Castelao que a limpeza deixa bastante que desexar, que se reforce ou que se faga un pouco mellor nesa zona. Teño aquí unhas fotos das arquetas no polígono industrial diante da fábrica de Grí, que vos pasaremos, despois pasamos isto coas fotos para que sepades perfectamente cal é o sitio, que están nunha situación bastante claro. Sobre as macetas que se puxeron na avenida 25 de Xullo, os veciños queixanse de que, bueno, aí entendo que hai opinións para todos os gustos, que estropean a acera ou non, pero o que está claro é que están cheos de porquería, que hai xente que deixa ali basura, pois hai que reforzar tamén aí. Despois, na calle Río Sil, a calle Río Sil é a que vai para a Xeral, sí, a Nacional, e que dá acceso a unhas chales que están pegados ao río na parte de baixo. Bueno, pois estes veciños presentaremos tamén a documentación que nos pasan, levan presentando escritos, me parece que do ano 2003-2004 para que se arregle esa carretera. Últimamente hubo un problema facendo a limpieza dos bordes, que reventou unha arqueta, quedou un burato, bueno, está nunha situación aquela calle bastante mala, non? Faría falta tamén facer unha actuación nesa zona, xa non solamente por veciños, sino que tamén é un acceso moi bo ao río, tanto para os pescadores como para viandantes, etc. Bueno, dinos tamén que hai unha farola fundida na zona da Pista Roxa, xa faláramos unha vez que se apagaban a partir de certa hora, pero hoxe hai unha farola fundida na Pista Roxa que notase moito, que las son altas e tamén nos solicitan os veciños que na confluencia das rúas Brasil con Julio Rodríguez Soto que se coloque un espello, porque fai bastante difícil o acceso desde esa calle, non? Nada máis. Vale. Entre Brasil e... Sí. Cuando sube de la Brasil a la zona de Soto, hay una que tiene que estar metido ya. Por cierto, arreglaron el espejo.